Estás pensando no teu futuro? No IES 12 de outubro da cidade de Ourense podes atopar ensinanzas en ESO, Bacharelato de Ciencias e Humanidades e Ciencias Sociais e ciclos formativos de varias familias profesionais como fabricación mecánica, imaxe persoal e electricidade e electrónica. No ciclo superior de programación da produción e no ciclo medio de mecanizado esperámoste para formarte e axudarte a que atopes o camiño asfaltado que te levará con estabilidade cara a calidade de vida. Traballamos robótica, neumática, programación da produción, interpretación gráfica, mecanizado por control numérico. Ven a coñecernos! Na familia profesional de imaxe persoal, o alumnado formarase en materias relacionadas co cuidado e embelecemento da persoa, tendo en conta as súas necesidades e buscando a súa satisfacción. A súa formación vai dirixida ao cuidado e embelecemento do cabelo, a hixiene e hidratación cutánea, maquillaxe, depilación, manicura e pedicura, asesoramento sobre perfumes e tratamentos naturais, realización de tratamentos estéticos que integran técnicas electroestéticas, hidrotermais, cosmetolóxicas, manuais e micropigmentación de pigmento. Podes escoller entre o ciclo superior de Estética Integral e Benestar, o ciclo medio de Estética e Beleza ou o ciclo medio de Perrucaría. Nos ciclos de electricidade aprenderás a deseñar, montar e verificar instalacións eléctricas de vivendas, industrias e edificios públicos, así como a dimensionar e montar instalacións de telefonía, datos, televisión, solares fotovoltaicos, ademais de instalacións de alarmas e seguridade. Podes escoller entre o ciclo superior de sistemas electrotécnicos e automatizados e o ciclo medio de instalacións eléctricas e automáticas. Os nosos alumnos e alumnas obteñen un alto grao de inserción laboral, colaboración e prácticas en grandes empresas, Erasmus Plus, con prácticas en empresas da UE e validación de créditos nas universidades. Precisas máis información sobre as nosas ensinanzas? Contacta connosco ou visítanos.